Moi boas a todas e a todos e benvidos unha semana máis ao Sousere. Hoxe é o especial fin de tempada, especial Eurovisión. Temos un montón, literalmente un montón de contido para falar por diante. Tamén temos unha convidada maravillosa que falaremos máis tarde. E nada, vai a comezar o Sousere. Nas efemérides de hoxe temos que en 1570 nace Guy Fawkes, conspirador inglés no que está baseado a persoaxe principal de V de Vendetta. En 1972 morre Avelino Cachafeiro, o gaiteiro de Soutelo, en Soutelo de Montes. En 1987 Portugal e China asinan un acordo para transferir a soberanía de Macao aos chineses en 1999. Vai a soar o Sousere. No a Sousere de hoxe temos tantas noticias, estamos tan desbordados que temos que volver a facer a sección da semana anterior, titulares rápidos. Cal é o primeiro titular, Silvia? O primeiro titular, como non, fala de Feijóo e de Cifuentes, o sea que perfecto. A Feijóo as explicacións de Cifuentes sobre o seu máster parecenlle clarísimas. Debe de ser o único. Case un de cada 4 indultos concedidos no 2017 foi para condenados por corrupción. Espera, isto é algunha sorpresa? Destroen un xacemento arqueolóxico no Rosal para reencher obras dunha estrada. Jaja. Non hai máis que dicir. Nacen as brigadas de deseucaliptización co obxectivo de combater a eucaliptización de Galiza. Por fin, un grupo terrorista de verdad. Que va? No, unha boa noticia para este país. Nestes 3 anos en Cota Láctea fecharon 16% das granxas galegas. Enhorabuena, Feijóo. O Parlamento portugués pide unha solución política para a cuestión nacional en España. En fin, Rajoy, sempre nos quedará Portugal. ...15 de abril, Xornada Nacional de Movilizacións polas Pensións Públicas. As rúas. Chiste contase o que o no, chiste contase só. No, non é ningún chiste, a ver, hai que ir a rúas, Sí, hai que ir a rúas. non Eu hai penso estar ali, eu penso... Ah, claro, ese é o chiste. Bueno, en fin. Guau. Amoreados con bocadillo e un yogur. A longa espera cotea dos doentes de cancro no clínico de Santiago. Feijóo, estás facendo o teu traballo señal, fantástico. 2 meses de folga da xustiza con miles de procesos aprazados e sen que a Xunta sente negociar. Non vou falar máis de Feijóo, pero bueno. E agora sí, a sección habitual de sempre do Sousere. Bueno, ahora vou aproveitar tamén para saludar a nosa convidada Tamara. Hola, Tamara. Hola, Anxo. Como vai a vida, Tamara? Pois aquí, como sempre. Bueno, hoxe, Tamara, sobre todo falar na sección de Eurovisión, na sección Como sempre. Especial Eurovisión, como xa ten feito o ano pasado. E nada, Silvia, que tal? Eu, pois, de exámenes, o sea, mal.
Fantástico. Comeza a actualidade no Axóuxere. Cal é a primeira noticia, Silvia? A primeira noticia fala dunha figura un referente para Anxo e para todos os Por suposto. para todas as persoas que estamos empezando na radio. Jiménez Los Santos. Unha noticia de... Bueno, hai varias noticias sobre él, como a de Sermos Galicia, que di que Jiménez Los Santos recunca a ministra racista de Merkel devolvenos a Europa de Hitler e Stalin. Non sei se alguén dos nosos ouvintes veu o vídeo. Son 10 minutos, pero que valen tanto a pena, de verdade, ollar esa obra magistral de facherío que non sei, é que é maravilloso. Antes de metermos na noticia, gustaríame indagar un pouco sobre quen é Federico Jiménez Los Santos. Este señor, que ten bastante diñeiro, según teño entendido, que ahora mismo é bastante facha, non hai ninguna noticia, ten unha radio bastante facha tamén, que se chama Es Radio, non? E resulta que eu quedei alucinado cando me enterei que comezou na súa xuventude e tal sendo antifranquista de esquerdas. De feito foi militante do Partido Socialista Unificat de Cataluña, de ideoloxía comunista, e tamén foi durante o franquismo membro da Organización Comunista de España, Bandera Roja, de ideoloxía maoísta. Resulta que comezou a ir cara á dereita cando visitou a República Popular de China no 1979, da cal sacou a impresión de que a realidade non coincidía cos valores da ideoloxía na que militaba. E despois, máis adiante, foi vítima dun secuestro terrorista. De feito, creo que levou un balazo nunha perna ou algo así, pero non o teño ahora moi claro. Estamos falando de que deberíamos facer unha película sobre a vida de Jiménez. Deberíamos, o sea, é que é total, non sei, en fin, para filme, filme dá. Apúntomo. Sí. O sea, Tamara, a túa seguinte obra. Nalgún momento, pois, uns anos despois, no 2000 algo, creou a compañía esta da radio que agora ten, donde manda constantemente mensaxes nazis de odio, obviamente fachas, pero intransixentes, non? Entón, é curioso porque ameazou de bomba, non? Alemania, que Alemania traicionounos, traicionou a España, e tal, non? Entón, é sorprendente canto... Bueno, sorprendente non, é que non sei como calificarlo, é tan... É a vida mesma. Silvia, que opinas? Que vamos de mal en peor. Eso está claro. Pero obviamente Eso está claro. Obviamente, falando de que este señor é facha, non creo que vai a ter ninguna consecuencia. Polo de hora non nativo. E normalmente cando hai consecuencias por declaracións como estas son máis rápidas. É unha consecuencia que sí que houve fai pouco. É a seguinte noticia, Silvia. Cal é a seguinte noticia? Que noticia? A noticia do bloque de Cataluña que vamos a falar, que vou ler eu, porque Silvia non a ten, e é que, como moitos dos nosos ointes saberán, unha catalana foi detida por formar parte dos CDRs e foi detida en base a que a acusaron de terrorismo. Lembramos aos nosos ointes os comités... Ai, Dios santo. Silvia, por favor. Para os nosos ointes, Anxo. É para os nosos ointes. Obviamente, son unha experta no CDR. Estou pensando facer o meu TFG sobre os CDR, pero os nosos ointes... Os comités de defensa da República son organizacións surdidas despois do 1 de outubro que basicamente fan actos en defensa da República. E leímos unha noticia no programa anterior que, nunha autopista de Cataluña... sí. Perdón, levantaban as barreiras e facían que os coches pasaran. Terrorismo moi duro, non? Silvia, que opinas disto? Perdón, como probas registraron a casa e as probas que atoparon eran unha captura do Google Maps, unha careta de Puigdemont e cousas polo estilo. Terrorismo, a ver, que agora foi liberada, non? Obviamente.
pero que foi detida por terrorismo por eso, por formar parte dunhas organizacións pacíficas. Non sei que opinas, Silvia. Que empezase non cumplindo a lei, claro, pois ten que deter, obviamente. Silvia, por favor. A ver, a ironía, vale. Vale. Xa estaba, non sei, sorprendido eu aquí No, no Social. A ver, a mí é que chega ao mundo xa que a mellor pensaba de unha maneira irónica, sabes? Porque se non cabreaste, porque en plan... Pero que xa hai que cabrear, hai que sacar a coraxe diante, hai que... Eu xa non teño forzas para cabrearme, porque ca cantidad é que me parece demais un insulto que metan a gente na cárcel dese tipo de organizacións por terrorismo, cando hai grupos terroristas de verdade en activo que deberíamos estar actuando, pero no, vámonos dedicar a facer o chiste de ai, detémosche porque eres unha terrorista. Non sei, parece unha falta de respeto en moitos sentidos. Sí, porque ademais, non sei que opinas ti, Tamara, se tes algo que dicir ou non. No. Eu penso que, non sei, vou facer unha pregunta retórica. Podemos falar xa de ditadura, de presos políticos, porque presos políticos hainos, está ben á vista, pero é que isto é unha lista das atrocidades xurídicas, xa, aparte de éticas, morais, políticas. O sea, é que son atrocidades, o ambiente cada vez é peor no Estado español, e así se ve no resto do mundo. É que, non sei, hai xente que vive, moita xente que vive nunha burbulla, que pensa que vivimos, non sei, nun estado super chachi, e en realidad non, é que estamos, non sei, vou non dicir de unha maneira moi directa, porque estamos na merda, directamente. O sea, non sei, se non nos levantamos agora a arranxar estas cousas, non sei que pasará dentro dun tempo. En fin, imos co seguinte noticiario. Cal é a seguinte noticia, Silvia? A seguinte noticia é de Sermos Galiza, é Santa Liza expón en marcha maquinaria para sancionar a seguinte noticia é a seguinte, o sea que estaba dicindo ao revés, perdón, a interrupción. A primeira noticia sería que Luis Bará cousas que pasan en directo no Social. Vale, a primeira, claro, é que Luis Bará rachou unha foto de Felipe VI e a consecuencia é que Santa Liza expón en marcha maquinaria para sancionar a Bará por rachar unha foto de Felipe VI. Correcto, noticias, actualidade no Social, amigos e amigas. Bueno, vamos a ver. Comezamos porque Luis Bará rachou fai 2 días no Parlamento Galego, no Parlamento Nacional, unha foto de Felipe VI en alusión ao seu discurso que pedía liberdade de expresión. Resulta que a xente do PP, por calquera razón, non lle sentou moi ben. Claro, agora mesmo están tomando accións. Gustaríame poñer un minutiño, é simplemente o sonido de como comeza este momento. Pero si vexo complicado. No, a imaxe por podcast é complicado, non? Pero dádeme un minutiño. Mentras tanto, Silvia vai dando a tua opinión sobre o tema. Eu a verdad é que non teño ni idea do que pasou. Veño aquí para sorprenderme. O sea, Tamara, Silvia, vouche substituir. Tamara, que opinas do tema? A ver. No, a mellor substituímos xa ti, Anxo. Motín no Social. Telenovela nova. A ver, vamos por partes. A ver, Tamara, que opinas? A ver, non sei que dicirle Anxo. Vam. Ti sabes o que pasou. A ver, sei o que pasou, pero... A ver, o que pasou tamén non sei, eu tampouco que ser un genio para darse de conta vendo as fotos, sabes? Dou un discurso bastante interesante, colleu e fixo así, ca foto. Correcto. Non hai ninguna imaxe da reacción do resto da xente que estaba ali. É que no audio que estou intentando atopar, perdoade que non o tiveras a listo, pero cousas que pasan no Social, e hoxe estaban pasando cousas moi raras no Social. Así é a maneira de rematar unha tempada, amigos. Sí. Pero bueno, o caso é que sí, basicamente non atopo a canle do bloque de YouTube. Parece vos normal? Pois eu pensei que le dirigías ti. No. Básicamente. A ver, se queredes podo ampliar unha noticia. No. Xa atopou. Porque xa atopei máxicamente. Vou a poñer agora
o son de... No, perdón. Madre mía, ¿qué cosas pasa aquí? ¿Qué cosas pasa aquí, por favor? Cosorro. ¿Qué pasa? Penso que acabamos de perder o control. Sí, por favor, amplía a primeira noticia. Mira, Santalices pon en marcha a maquinaria para sancionar a Bará por rachar unha foto de Felipe VI, non? Sí. Bueno, pois E agora atopei o audio. Con tal de cortarme non salga de... Moi ben, Silvia, por favor, escoitamos agora un cachiño do audio de como comeza a intervención de Luís Bará. Que ten que ver coa miña intervención. Ten que ver coa intervención? Sí, preparei para a intervención. Ahora mismo está colocando a bandeira da estreleira na palestra. Gustalle a bandeira, señora Prado? Ou parecelle que incita odio? Sí. Empezando. Sai malestar no PP? Silencio. Grazas, presidente. Parece que os representantes do Partido Popular non é que fixeran un máster de democracia, que non fixeron nin siquiera o parvulario de democracia. Isto é unha cuestión de ABC de democracia, de respeto, de pluralismo. Isto é pluralismo e ABC da democracia. E vostedes parece que non entenden nada disto. Mire, isto tamén é ABC de democracia. Agora está ensinando as Queimar fotos. este retrato tamén é ABC de democracia. Romper este retrato tamén é ABC de democracia. E vostedes non queren entendelo. Non queren entendelo. Isto é ABC de democracia. Moito malestar no PP. Non o podo queimar porque estamos nun recinto pechado, pero sí que o faría, non porque eu crea que haxa que facer estes actos, senón porque creo que hai que respetar e permitir estes actos de discrepancia. Corría ademais o Tribunal Europeo dos Dereitos Humanos, que vostedes non se enteran, vostedes están fora de Europa, vostedes están se expulsando de Europa cada día, porque na legislación do Estado español e no Código Penal, queimar un retrato do rei é un delito de odio, como fixeron cando condenaron a dous mozos. E bueno, isto foi o audio que queríamos escoitar da intervención, non? Silvia, creo que temos un pequeno problema técnico. Está indo de maravilla. Non temos ningún problema de técnico. Vale, ahora perfecto. Que che parece? Pois pareceme guai, o sea, gustoume como empezou. Vesta bandeira? Gustalle? Parece que incita odio. Vale, gustoume, verdad. Un pouco teatral, pero mira, de vez en cando hai que ser teatral. É que, por suposto, a oratoria, ao fin e ao cabo, o que pretende é aclarar. Tamara, concluímos que a tua opinión... Exactamente máis ou menos o mesmo que Silvia. Foi bastante épico o discursito. No, en serio, o discurso inteiro está bastante ben, son 10 minutos, está de maravilla. A seguinte noticia ten que ver con isto, e é que Santalices, o presidente do Parlamento galego, tomará accións legais, obviamente tomará accións legais sobre o que fixo Luís Bará. Eu vou dar a miña opinión directamente. Non aprenderon nada do discurso, non se pararon a escoitalo directamente. Non aceptan que poida haber diversidade, por tanto, demostran, unha vez máis, xa simplemente cos seus actos, que non teñen nin idea de como funciona a democracia e de que cada vez son máis autoritarios e volven... Nunca deixaron de selo, pero agora son o doble de franquistas do que xa eran antes. Entón, isto é bastante preocupante e é o que falamos, por desgracia, demais últimamente no Asóusere, pero é que a actualidade pídenos que o fagamos. E a seguinte noticia, Silvia, cal é? Matamos a actualidade no Asóusere. A seguinte noticia non era parte da novela. Amigas e amigos de Asóusere, boa maneira de rematar a tempada.
Resulta que antes de comezar a novela, que era unha sorpresa, Silvia, A ver, eu sinto moito, pero eu dixense. A mí foi se internet, eu dixense. Vamos repasar as noticias. E se dixo, non, telas ben anotadas. Mentira, están moi mal anotadas. A ver, amigos e amigas do Souser, eu xa non sei con que cara imos a defender este programa. Pero bueno, en fin. Ti di que distendido xa está. É un programa distendido, correcto. A ver, a seguinte noticia é que Feijóo ten ganas de ir a Madrid e que cada vez se lle nota máis. Entón a seguinte noticia era que Feijóo, sobre as explicacións que dou Cifuentes, opina que están clarísimas, que non fai falta indagar máis no tema e que, polo tanto, Cifuentes que está fantásticamente de presidente de Madrid. Non vai a ser que lle coste o seu liderado en Moncloa. A seguinte noticia, que tamén forma parte deste bloque, sería que Feijóo di que todos os seus títulos son legais, o cal me parece, non sei, unha declaración bastante interesante. Quere un pin ou unha chapa? Os meus tamén son legais, Eu penso que as dúas Os cousas. meus tamén. Pero bueno, e a última noticia da que sí que me gustaría indagar un pouco é Pedro Puig, que é o voceiro do PP no Parlamento Galego, elude defender a continuidade de Rajoy e ve a Feijóo con cualidades e opcións como relevo, que pareceríalle un moi bo relevo a Rajoy na Moncloa. Que nunha entrevista deste domingo en Radio Galicia, Pedro Puig eludiu defender que a continuidade de Cristina Cifuentes, a presidenta da Comunidade Autónoma de Madrid, non acababa de dar explicacións satisfactorias sobre o seu máster, e que quere a candidatura de Mariano Rajoy nas próximas eleccións xerais. Interpelando sobre os inquéritos, este domingo coñeceuse unha sondaxe que coloca por cima do 60% a porcentaxe de votantes do PP que piden o relevo de Rajoy. Puig evitou respaldar o liderado actual inquilino da Moncloa e optou por facer unha longa reflexión sobre o carácter crucial das eleccións municipais autonómicas de 2019 e, ademais, aproveitou tamén para que eloxiar dicir que Feijóo sería un relevo fantástico e maravilloso a Rajoy nas eleccións xerais. Ben, Silvia, cal é a tua opinión sobre isto? Pensas que Feijóolito... É que, o sea, non é que eu sea do PP, vale? Wow. Pero... o sea, Mariano... Non me gusta a súa gestión, non me gusta o seu partido, tampouco hai que ser un genio para darse conta. Sí. Pero, se tuvera que elegir entre Mariano e Feijóo, 1500 veces Mariano. O sea, benvido sea Mariano, se fai falta fajolle unha pancarta. Eu que penso Concordo. É que dá máis para memes. Eu creo que Feijóo me está perseguindo. Ahora que vin para Madrid quero vir tamén a seguir atormentándome. Espero que non o consiga, verdad? Eu non sabería que dicirche, verdad? A ver, de todas maneiras, gustoume moito unha resposta que lle dou Ana Pontón outro día no Parlamento Galego a Feijóo. E aquí dicía, bueno, noutras palabras, pero máis ou menos decía así: señor Feijóo, últimamente a vostede veselle moi interesado en ir a Moncloa, en, bueno, como xa leva todos os seus mandatos cun pé en Madrid, é moito máis interesado ali que no seu propio país, no país que vostede preside. Díxolle, pero bueno, eu penso que o mellor relevo a Rajoy ao mellor non é un presidente narcotraficante. Por unha cousa que fixo ben Rajoy. En fin. Poño un que non fixo ben. Mira, é que... En fin, é canto menos interesante. Tamara, que opinas sobre que Feijóo pode acabar en Madrid? Mira, eu quero longe daqui, pero tampouco arruinemos a Silviña, por favor. Mellor que quede mellor que quede na casa. Mellor que quede na casa. Mellor que quede na casa. No, a ver, vamos a ver. Eu quero que se marche. Eu non sei, non me importa onde vaya. A mí, como non me importa quen goberne o Estado, pois, como se vai a Madrid, tan contento. Porque ademais, eu penso que se Feijóo vai a Madrid, o PP vai ir fantásticamente mal. Pero de todas maneiras, Feijóo ten que marchar de Galiza porque está destrozando o noso país e non o quero ver máis. Entón, eu xo vin luns. Si unha oportunidade para que marche do noso país é
que opte a Moncloa, pois benvidos esa. Total, vai ser máis antipático. En plan, faceran como intercambio. Pero que queres deprimirnos? Silvia, o sea, estábamos tan tranquilos. Non nos... Queredes saber a miña anécdota con Feijóo? Home, por favor, pero que Hernando non naceu siquiera en Galicia. Rajoy e Feijóo non son galegos, pero que Hernando nin naceu aquí. Hernando é diputado por Almería. Que se viene arriba. Da igual, que veña Hernando, que Hernando sea o presidente da Xunta de Galicia ya. Vomito, o sea, non sei. Isto foi a actualidade no Asóusere. Amigas e amigos da Asóusere, por fin, a sección que abandonamos fai un ano e que agora volvemos a recuperar no Asóusere. Volve a novela ao Asóusere. E resulta que desta vez a novela non estará protagonizada por Pedro Sánchez. Cambiamos de protagonistas, cambiamos de tema na novela, e é que agora o protagonismo teno a Marea. Silvia, pasamos a ler os titulares sobre o caso Quinteiro en Marea Liorta. Non sei máis que adxetivos poñer. A ver, eu creo que o da telenovela xa queda claro que a Marea non vai moi ben últimamente. O primeiro titular que temos é: Mareas atacan a Somos Fene por sumarse ao PP e votar ao Bloc. A moción de censura en Fene está a desatar unha gran polémica na esquerda galega. O feito que unha candidatura que se presentou como Marea, Somos Fene, sería co PP para votar do goberno a un pacto de esquerdas, BNG máis Esquerda Unida, provoca fortes reaccións. Normal, tamén te digo. Normal, así estamos en Somos Fene. Seguinte titular, Silvia, sobre a novela A Marea. Os posibles perdón, que estaba en castellano porque é a voz de Galicia. O posible sustituto da diputada Paula Quinteiro a un policía fai 7 meses. Baste de catar, non vas traballar máis. Bueno, boa maneira de sustituir unha persoa que andaba pois con outras persoas reventando. Que ten en Marea cos policías, o sea. É que o mellor é que cando foi de Cataluña e cando andan os policías a pedir equiparación salarial están como super a tope cos policías, pero despois que clase de incoherencia é esta en Marea? Seguinte titular da novela, Silvia. Millares desvías preguntas sobre Quinteiro e Antón Sánchez desbota a consulta. Ai, Dios, isto non acaba nunca. Seguinte titular da novela, Silvia. Seguimos. Santos afonda a crise da confluencia ao cuestionar o modelo de Marea e propor unha coalición. O que nos falta agora tamén. E a última noticia da novela que vai poñer o broche a esta penúltima. A guinda do pastel. Cando pensabades que isto non podía subir máis, Luís Villares, portavoz de Marea, sale e di: o espazo político de Marea funciona razoablemente ben. Maravilloso, un aplauso dende o Asóusere a Marea, o ben que vai, genial. Eu fantástico. Que non sei o que pense el que é que vai a mal. Non o quero saber. En fin, isto foi a novela de hoxe. Eu soy su mujer. E agora, sí, por fin, amigos, imos a descansar un pouco de tanta actualidade. Silvia, que canción escolliches ti para a pausa musical de hoxe? Escolli unha canción dun grupo que xa puxen a última vez que tuvo bastante éxito, verdad? Non é por vir aquí de guai, pero a última canción gustou. Dun grupo que se chama HMB, en colaboración cunha tía super guai, que se chama O amor é así. Escoitade, é unha maravilla. Pois imos entón a escoitar O amor é así de
HMB, que non me salía o nome do grupo. Eu não sei se algum dia eu vou mudar, mas eu sei que por ti posso tentar. Até me entreguei e foi de uma vez, num gesto um pouco louco, sem pensar em razões nem porquês. O amor é assim, pelo menos pra mim. Deixa-me de tropeço, tropeço, levanto e volto pra ti. O amor é assim, pelo menos pra mim. Deixa-me de tropeço, levanto e volto pra ti. Eu não perco a esperança, espero a bonança e nela avança mesmo amor. E o tempo é companheiro, é bom parceiro, e até já nos sabe de cor. E as voltas que embora nos traçem e desenlacem, levam-nos para onde for. Insiste, persiste, não sabe do fim, mas assim é, o amor é assim, pelo menos para mim. Deixa-me do avesso, levanto, tropeço e volto para ti. O amor é assim, pelo menos para mim. Deixa-me do avesso, tropeço, levanto e volto pra ti. Mas será que é mesmo assim? Dizem que o amor é assim. Não há tempo para descobrir. Mas só quero o teu bem, e que eu seja o teu bem, e tudo nos vá bem. Não quero ficar sem o amor é assim, pelo menos pra mim. Deixa-me do avesso, tropeço, levanto e volto pra ti. O amor é assim, pelo menos pra mim. Deixa-me do avesso, tropeço, levanto e volto pra ti. O amor é assim, amor é assim, pelo menos pra mim, pelo menos pra mim. Deixa-me do avesso, levanto, tropeço e volto pra ti. O amor é assim, pelo menos para mim. E isto foi O Amor é Así de HMB. Silvia, maravillosa canción. Tamara, que che pareceu? Increíble. Gustoume moito, Silvia. Grazas. Gracias. E agora comeza o especial Eurovisao. Bueno, agora sí que damos a benvida oficial a nosa convidada. Hola, Tamara. Hola, Bancho. Como vai a vida? Agora, pero con Eurovisión neste ano na mente, como vai a vida? Moi ben, moi ben, moi ben. Intenta, falta menos dun mes para Eurovisión, Anxo. Xa está aquí a enerxía, Ya está notamos, aquí. notamos a enerxía en Tamara. Bueno, imos a comezar agora de verdad a sección.
bueno, como xa fixemos o ano pasado, imos a comentar un pouco as cancións que hai este ano en Eurovisión. Unha Tamén tan guai como a de Portugal do ano pasado. eso, Real. bueno, eso témolo claro. Na miña Eso- opinión, real. Eu Que era cuidado. o que quería decir. Facendo un pequeno spoiler. Non te olvidamos. Nunca. Facendo un pequeno spoiler, a miña canción preferida é o Portugal, tamén este ano, aínda que Wow, que shock para todo o mundo. verdad, en fin. Real. Pero bueno, temos que ter en conta que tamén non é Salvador Sobral. Ninguén é Bueno. Salvador. Nin é Salvador, exactamente. Chámase Claudia Pascual. Claudia Pascual, aquí temos a nosa profesional. Bueno, vamos a comenzar, se che parece ben, podes nos dicir un pouco así, de maneira rápida, de maneira informal, de que vai Eurovisión? Para os nosos ointes que non coñezan ese concurso tan pouco coñecido. Eurovisión xurdiu alá pola preto da Segunda Guerra Mundial, quero lembrar, perdón se me equivoco. Foi un festival a nivel europeo, daquela era europeo, onde se utilizou a música como simboloxía de unión entre o resto dos países que joder, non me sale a palabra. Que Que participaban, Que exactamente. formaban parte de Europa. Exactamente. E ademais que en si é unha idea moi bonita. E ao principio, ainda que parece extraño, usaban as linguas propias de cada país. Certo. Wow, non Para só facer a a música. Unión Europea en sí tamén. Este ano está se volvendo a utilizar un pouco aí das linguas propias. Pero Estou contento. Eso tamén podemos falar entón de efecto Sobral. Pódese falar de efecto Porque Sobral. Sobral só le trae cousas boas. Verdad? Sobral é unha luz na escuridade. O efecto Sobral trouxo dúas cousas a Eurovisión este ano. Lingua propia, nalgúns países que non me esperaba, e moita balada. Sí. É verdad. Que vai volver a actuar. É volver a actuar. Eso é unha boa noticia, non Pero é? iso sempre é unha boa noticia. Imos a escoitar tamén de fondo, mentras falamos, as cancións, unha pequena recopilación das cancións deste ano de Eurovisión. Agora mesmo está sonando a canción de Albania, se non me equivoco. Me corres a miña É que non xo aquí, así que non sei. Pois sí, bueno, imos a ir Digamos escoitando así de fondo as cancións deste ano de Eurovisión, Sí. pequenos fragmentos. Procedemos entón a comentar un pouco o Eurovisión do ano pasado, porque non o comentamos en a Souser, Non, fixemos un especial anterior. Sempre facemos un Sempre, previo a sempre. Eurovisión. Pero nunca fixamos un comentario de Eurovisión de como fora, non? Entón, non sei se queres comezar ti, comezar Silvia, non sei, como preferides? A mí non me molesta que comece Silvia nunca. Silvia, queres comezar a comentar a Eurovisión do ano pasado? A ver, é que que dicir de Eurovisión do ano pasado? Resumes en Salvador. É que máis podo dicir? Agora Silvia está sacando unha bandeira Portugal. de Portugal. A ver, eu non sou nada imparcial tamén, xo dixo, o sea, teño a Salvador de foto de perfil no WhatsApp. O sea, Xa. tampouco é que sea moi parcial, pero bueno, en general non me disgustou. A ver, obviamente a canción de España, pues tampouco hai que comentala porque algúns nacen con estrella como Salvador e outros pois xa sabemos como se di, non? É que vamos. Ten galos. O guai foi que, mira, polo menos os memes foron boísimos. Reíme bastante. Sí, Real. a verdade é que este ano sempre hai moito comentario por Twitter, pero este ano foi brutal. Ainda siguen algúns memes salindo por agora. Sí, sí. Sí, home, agora deben de resurgir. E tamén que, a ver, o sea, ao final Salvador con seu irmán, que tamén é Épico. cantando, Un momento o sea, épico. non creo que Iso foi- volva a haber un momento tan guai de Eurovisión, para min, nunca máis. E que ademais saíuse algo que foi do principal en Sobral, é que se saiu das liñas de Eurovisión. Saíuse dos esquemas. Normalmente nunca ninguén na interpretación da vitoria, que é a que se fai ao final do programa, a canción que gaña, pois modificou, el cambiou por completo. Subeu unha artista que é a súa irmán, unha artistaza, que recomendamos dende xa. Sí, xa puxemos unhas A cantar con ela. Xa pusemos algunha canción dela, na súa serie tamén, pero bueno, eso que a subiu e fixeron unha interpretación preciosa
da canción, que foi, sen dúbida, Mal un pelos momento dois, máxico. Dios mío, que máis se E que eu sigo escoitando e choro. Home, eu onte chorei. Volviche a escoitar onte. É que me saliu en aleatorio e claro, non o poden evitar. Malditos aleatorios. Bueno, Tamaria, sí, ese Non sei se é Tamara, Tabarnia. Tabarnia, sí. Non falemos de eso, por favor. Estamos con Eurovisión. Tabarnia presentarás Eurovisión este ano. No, Galiza primeiro, por favor. Pero vamos por partes. Tamara e máis eu, o ano pasado vimos Eurovisión. A final, vimosla xuntos. Vou dicilo eu, pero é que foi un momento, Tamara, de verdad, foi un momento máxico. Real, moi real. Foi emocionante, non, o seguinte. Non sei ti, pero eu casi choro. Eu lembrome, así como anécdota, cando din que gaña Salvador Sobral, Anxo saltou ao chan, eu estaba casi chorando. Eu saltei, como se fora isto un partido de fútbol, perdoade polo momento de baixa. Bueno, en fin, do Xausere, puseme en plan Portugal. Moi fuerte. Creo que non veu Suana de arriba de milagre. Sí, foi. Porque ademais, a ver. Eu creo que ainda non asumí que gañou Salvador, de verdade te digo. Eu creo que a min cóstame. A min costoume asumilo, pero sobre todo hai que ter en conta unha cousa. Cambiaron o sistema de votación. Xa na anterior, non na do ano pasado, na anterior. Sí. Cambiaron o método na que se fan as votacións, non nas que se fan, sino nas que se din. Entón, é moito máis emocionante porque hasta o último momento realmente non sabes quen vai gañar. E non se fai tampouco tan aburrido. Entón, claro, no último momento Bulgaria, non? Que era o do rapaz. Sí, Bulgaria. Bulgaria levaba unha canción tamén moi boa. Tamén se acorda de Bulgaria, ninguén. Eu acórdome de Bulgaria, sí. Era moi boa canción. Era o rapaz tiña 17 anos. Sí. Cando rematou e quedou segundo, estaba chorando porque di que defraudara ao seu país. Bueno, eso non é tan importante que gañou Portugal. Igualito. Bueno, en fin, o caso é que foran unhas votacións moi emocionantes. E claro, Tamara máis eu estábamos collidos da man, sí. En plan, mima, ten que ganar Portugal. E claro, de repente din Portugal. E nós, con unha tensión tremenda, a tolear e a celebrar, porque é emocionante. Eurovisión, se o vives, vívese. Exactamente. Lembrar a Anxo, que me acabo de lembrar eu, que cando rematou Eurovisión xusto chamoume miña nai para virme buscar e entré no baño porque Anxo non deixaba de berrar. Eu non me lembro diso, pero eu metida no baño, Anxo seguía berrando, eu por un momento deixei non escoitar, pero desto que de repente escoito pum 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 na porta. Gañou Portugal, Tamara. Estaba me petando na porta do baño. Creo que te parece se debe de conta, Anxo. Sí, no, pero que foi un momento éxtase. Éxtase a ver, non total. culpo a ninguén. O sea, é que eu non quero, se me puxo así con Eurovisión, non me quero ni imaginar se me gustara o fútbol como me podía. Outro día falábamos de violencia. Un futbolista con Salvador parece mi insultante. Non o comparo, pero digo a emoción, non sei, a emoción do momento. Este ano non creo que me emocione tanto porque o ano pasado iba moi a tope con Portugal e tiña moi claro dende o primeiro momento que iba a gañar e que tiña que gañar, non? Tamara tamén. Xa positivista eres, eu pensei que iba a perder. Como iba a perder con esa canción? Non digas, non insultes. Que o mundo non se merece, Salvador. Eso é verdad, eso é verdad. En fin, Tamara, algo co que queira resumir o Eurovisión do ano pasado, aparte de emocionante. Galo. O galo. Foi o ano do galo. Porque o galo é o símbolo de Portugal. E o galo Xo pillamos todos. Vai media hora tranquilo. Por si non o pillaron. En fin. Vou sacar o meme outra vez. Este é só un fin de tempada especial de Eurovisión. É fantástico. Distendido, totalmente. Tamara, agora ímonos centrar neste ano. Entramos. Que nos podes contar sobre este ano? Podemos contar que nas favoritas deste ano volve estar Portugal, pero non tan arriba. Deste caso está o noso país Israel, que a min gusta moito a canción. A mí o país en sí non me gusta, pero a canción... A canción chamase Toy. Está ben. De Netta Barzilai, lo siento, non sei falar israelí.
Tamén está entre os favoritos Tu canción de Almaya. Jazz. Sí. Como que ya? Canción, siento que bailo por primera vez. A ver, é que Silvia foi moi fan de OT. Eu fui un fan de OT, pero non son fan desta Xa canción. tuvemos esta discusión Certo. sobre o té noutro programa. A ver. Sí, esa é verdad. Eu, mira, naquela discusión non estaba nada a favor de tu canción, porque, a ver, arde de Amaya 1500 veces millón. Pero ahora, Aitana. a ver, tampouco é que vai a tope con España, obviamente vou a tope con Portugal. Pero... Perdón, ahora estamos escoitando, perdón. Estamos escoitando Israel. Que é unha das cancións, como decías antes, das preferidas deste ano, non? De Eurovisión. Tamén a miña. E tamén das de Tamara. Esta canción, perdón, agora tamén, que son, a mí tamén me gusta. Italia, está moi ben. É unha canción aos refugiados. Unha canción aos refugiados, exactamente. Pero sí, que este ano hai bastante nivel tamén, a verdad. Sí, moito nivel. A mí Italia, a verdad, que me gusta moito. A Sí. miña preferida é Portugal. Francia está moi ben. Bueno, síguenos falando, que estás falando de Israel, da canción de Israel. Israel ten unha canción. A canción de Israel é interesante porque te podes analizar a canción e non é a típica canción como fixo o ano pasado Salvador, que era unha balada de amor. Este ano Neta está traendo unha canción reivindicativa, onde fala de xoguetes, pero xoguetes referíndose de outra maneira bastante distinta. Claro, o estribillo di que eu non son o teu xoguete. Claro. Por aquí está. Fai referencia a xogos bastante típicos, como pode ser un oso de peluche, un Simondi ou inclusive Pikachu. Fala de Pikachu na canción. Sí. Bueno, a canción en sí está bastante ben, Sí. é feminista, Sí, podemos notase, decir. en plan, é como, digamos, de que eu non son o teu xoguete, eu fago o que quero, e xa está, ti non me vas mandar, non me importan os teus cartos, non me importas ti, importome eu, e xa está, vou bailar como eu quero. Exactamente, é unha canción, ademais, que tan o moi bo mensaxe que ten, Sí. É moi pegadiza. É moi pegadiza. As cousas hai nas que dicir. O ri, ouch, hey, la, increíble. Como clasificaríamos esta canción? Ti en que puesto a pos? No teu De top, que xa no. falaremos máis adiante del, pero en que posto está Israel? Non. No primeiro, Tamara pon como gañadora a Israel. Quero vivir un ano e ver a Israel gañar. Nacín con Dana Internacional e quero vivir outra victoria de Israel. Eso é verdad, eso é verdad. Israel non trouxeron unha canción que se chamaba Golden Boy, man. Sí. Sí. Encantábame esa Acórdome. canción. I'm a golden boy. Sí, está moi ben. Encantábame. O caso é Eu sabía o baile desa canción. Era maravilloso. Que pasa? Anxo, cal é o teu topo? O meu top 1 é Portugal. Como É- sempre. Sí. Pero está... É que eu síntome Esta representado. é Noruega, Esta canción é de Noruega, tamén é bastante. Decepcionada estou. De Alexander. O meu favorito de Eurovisión, Alexander Riva. Sí. Espera. Bueno, esa é a canción de Noruega. Sí. Que volve a ir o que xa foi Alexander- gañador de Eurovisión. O que tiña o máximo de puntos ata que o racharon non hai moito. Sí, Salvador. Sobrado. Pero sí que fora A mí non é gañador por mal, pero este tipo que me falta. Alexander Rivirac. Rivirac. Non gustaba Riva. nada a súa canción. Non gustaba A No. mí é a miña favorita de toda Eurovisión. Pois Pois é pareceu unha moi canción, certo. justísimo. Ai, perdón. e non me gustou. Portugal. O Portugal. Xardín. São as flores o meu lugar. Agora que não estás, pego eu o teu jardim. Unha canción moi bonita. Non a clasificaría. Non a clasificaría como balada realmente. Non é balada, é lento. É lento. É lento. É lento, pero é moi bonito. A ver, a mí gústame, pero faltalle algo, sabes? Escoita e dixo, vale, gustoume, pero... Silvia, faltalle Salvador. Ou Luisa tamén me vale. Tamén. Sí. Bueno, vamos a falar do top 10. Do meu top 10. Sí, vamos a falar do teu top 10. No meu- A quen pos en orde
De arriba abaixo ou de baixo sí, arriba? De arriba. De arriba No, de abaixo. baixo arriba. De baixo arriba. De baixo A ver. arriba. Xa sabemos primeiro que é Israel. Eso xa o dixo antes. Sí. Pero vamos a empezar dende baixo arriba. Así creamos tensión. Sí. No, No top meu- 10. No meu top 10 está de número 10 Almaya con tu canción. Oh, tío, de 10. De 10. E puxena polo fenómeno de De que qué? ten. Sí. Porque en sí a canción non me gusta, pero bueno, Tamén é un pouco heteronormativo. real. A día de hoxe nunca vas a estar a gusto de todos. Cal é a Lu- canción Silvia. que non sexa heteronormativa? Exactamente. Ah, mira, en Portugal cantan dúas tipas. Deixen a canción, non os cantantes. Pero ves, É unha delas fai os coros, unha delas fai os coros. Non é totalmente heteronormativo. En fin, seguimos co teu top 10. No top 9 de Tamara. Está Bulgaria con Equinox ca canción Bones. Pensa que volverá a quedar no... Esta mola, justo. Aquí está. Aquí está. Bien. Siento que bailo por primera vez. O vídeo é moi cutre, lo siento. Desde que tú Xa, pero xa de maio. Esta canción do Estado español para este ano en Eurovisión. Eu tamén hai de dicir, non me gusta para ganar Eurovisión. No, Agora para ganar, ben, no. Gústame, é pero das non para mellores, é das Das mellores dos últimos cancións. 10 anos é Sí. mellor, vamos. Por eso teño un top 10. As cousas tamén hai que dicir, é das mellores dos últimos anos, pero tampouco era moi difícil. Vamos a ver que estuvo Vale, aí. vale, é verdade. Estuvo Estaba- aí Ruth Lorenzo, que estivo moi bo posto. E Pastor Alonso tamén estivo. Pastora Soler. Pastora Soler. No, Pastor Alonso foi alcalde de Noia. Viñemos falando Anxo, deso no cuidado. coche. Oh, Viñemos sí. falando deso no Traumático, coche. ai. Sí, sí, en fin, Sigamos. o bloque Eurovisión. Sigamos, por favor. Seguimos, sí, sí. Esto está siguiendo moi por desmadre. Top 8. Sí. Francia con perdón. Yes, Madame yes. Monsieur Merci. Merci. Querela cantar? No. Porque non sei cantar, é que sei cantar. Pero sí, tamén é moi boa canción a de Francia. Que tamén me gustaba moito a canción do ano pasado de Francia. Non me acordo. Non, si sí, non me lembro agora. Non me Ou cabeza, era de pero fai sí. 2 anos. No, Tantos- aquí gustaba cho do ano pasado. Sí, a do ano pasado de Francia. Sí, sí. Pode ser. Que a mí, a verdade, ainda sigo escoitando bastante porque tiña na miña lista de reproducción. E gustame, non sei. Seguinte top, Tamara. Raro nos últimos anos, pero teño no top 7 a Suecia, A que Suecia. solo telo no top 5, pero este ano non me gustou nada, co artista Benjamin Ingrosso, que a canción Dance You Off. Ah, xa sei Por favor, Silvia, nunca berras, pero ahora estás berrando Perdón. moito. O ritmillo da canción A é ver, I gonna dance, dance, dance Vale, you este off. señor que me Tararara. recuerda muchísimo a Macklemore en Ryan Lewis, lo de Blue Red Line. Real, a mí a canción sonaba moitísimo. E danlle a min a voz del, É o mismo, casi. a canción dame un toque a como se chamaba este? Foi o meu nome. É igual, xa me no. Bueno, é igual, xa me lembrarei del. Moi ben, Tamara. Aprobo esta canción. Cal, a que está soando de fondo? As dúas, as que dixo ele que está sonando. Moi ben. A de fondo non sei cal é de que Anota, pues sí, perdón. moi boa canción. Moi ben, seguimos. Seguimos. Top 6. Bélxica con Senec ca canción A Mother of Time. E que tal está? Ni idea, non sei. Está ben, teño no top 6 porque está moi mal, Anxo. No, ao mellor era unha sorpresa. Era, sabes, para engañar un pouco os ointes. Sí. Seguimos no top, Tamara, top 5. Este doime moito, pero puxeno porque eu quero moito. A pesar de que non se merece estar no top 5. Alexander Rybak con That's How You Write a Song. Pero non me gusta nada. Alexander, que fixestes? Merecías O que que volver fai a Eurovisión. O sea, é que Silvia, mola. non discutas conmigo. Pero xa houve unha persoa que gañou 2 veces a Eurovisión. Irlanda. Este señor non No, se merece persoa, ni non jale. Pero era de Irlanda, Era de Irlanda, moi ben. Está sonando ahora. Está sonando ahora a canción de Noruega. Siento ese raro son.
Que oportuno. Moi ben, seguimos. Top 4. Hungría con Aus, que a canción, bueno, vou non dicir mal porque eu non sei húngaro. Vislav Niar. Sóname moi ben a húngaro. Sí, verdad. Pero Hungría tamén levara fora Hungría. Que levara un tema o ano pasado. Que batía cun anel nun bote e cantaba en no seu Está idioma. soando Portugal. Está sonando. Ai, pero xa escoitamos antes. Será que me lembro. A ver, vamos por partes. Fora o ano pasado Hungría tamén cunha canción moi boa, pode ser. Creo lembrar que sí. Pode ser. Bueno, Silvia está É que estou- abaneando outra vez a bandeira de É que Portugal. estou a tope con este ano e olvídeme. Eu xa me esquecín do ano pasado. Xa te esqueciches, moi ben. Seguinte canción no top, Silvia, ahora imos ao top 3. Top 3, por fin. Esta canción de top 3 gústame moito. Hai tempo que non poño tan arriba a República Checa. Real. Que a República Checa é un país que non sei por que razón, pero a mí encanta a República Checa. Seguimos. Co artista Mikola Josef, Sí. que a canción Lie to Me é un temazo. É un temazo. Sí, a verdade que sí. Ten como un tono. Eu penso que se escoitei varias veces na radio. Quero lembrar agora mesmo, se non me equivoco, sinto se me equivoco, como un tono de tipo blues, con moito metal, moito jazz, moito moi interesante. Moi ben. Seguimos. No meu top 2 está Portugal con Claudia Pascoal co Jardim. E de top 1 xa o dixen Israel con Toy. Quero vivir cunha victoria de Israel. En fin, ahora, ben, o Australia teu moi top mala. 10 é o top 10 que van ganar ou que che gustan? É que che gustan. É que me gustan. Pensas- Se fora de gañar, Noruega non estaría en top 5. Vale, e quen pensas que vai gañar? Que é de complicado. Sempre é complicado, a verdade. Sempre moi Menos o complicado. ano pasado. O ano pasado estaba bastante previsible, pero este ano está bastante entre hai varios dilemas nos famosos favoritos, nos famosos tops mundiais, enquisas, onde están de gañadores pode ser que Israel, pode ser que Portugal, Hungría tamén, ou inclusive España, que volva a sonar. Que oportuno es esto? Isto no Asóusero solo pasa no Asóusero, amiga. Además que, repito, este programa é moi raro, pero gústame. Gústame. Imos rematando entón Lembrar as semifinais o 8 de maio. Exactamente. A primeira, a segunda o 10 de maio. Xente que nos escoitades e que non vedes as semifinais, estades vos perdendo moito. É moita maxia, é moito chorar. Eu choro moito que as semifinais. E así tamén se vive moito mellor Eurovisión. Sí. Imos rematando xa co E a final, 12 de maio. Apuntar no calendario. Algo que queiras dicir máis sobre Eurovisión? Que me dá moita pena non ir, pero que quería ir. O sea, é que é unha pena, a verdad, tela aí ao lado e non podes ir, é unha O Gallá volve a gañar Portugal para volver a cantar. Pero bueno, eu tamén comento, conseguí entradas só para o ensaio da final. E de ir coa Sousere, gravar algo, a ver o que sale dai. É unha mágoa que tampouco para ver Silvia, o sea, Silvia, perdón. Tamén Silvia, pero digo Tamara. E tamén é unha mágoa que eu non conseguir as entradas para a final porque podía, pero non pude. Bueno, pensemos que Luís tampouco os conseguiu e iba máis adiante que nós na sí, na fila. iba no posto 200. Quizá falaremos noutro programa sobre o tongo denuncia. da reventa. Sí. Sobre o tongo da reventa, pero bueno. Exixo en fin. estar nese programa. Sí, has de estar. Golpe na mesa. En fin, isto foi o especial Eurovisión. Chao. E agora, sen máis dilación, caderno de bitácoras. Bueno, Silvia, que nos vas a comentar no caderno de bitácoras desta semana? Unha artista que ten un nome bastante simple, chamase Aurora. Podela buscar en Spotify, creo que é Noruega. Ten unha canción que se chama Under the Water, que Ajá, esta é a tua recomendación. Sí, esta é a miña recomendación.
Eu, como hoxe non me preparei no caderno de bitácoras, Que raro. sorpresa, Que vou raro. a facerlle unha pequena trampilla a nosa convidada e quero que me fagas ti a miña sección de caderno de bitácoras e quero que non teña nada que ver con Eurovisión. Con nada que ver con Eurovisión. Nada que ver con Eurovisión. Plantexo xa miña tranquilamente porque xa tiña en mente. Ah, maravilloso. Pois Tamara vai facer a miña sección de caderno de bitácoras. Tamara. É musical tamén. Hai a semana pasada, non a anterior, pero creo lembrar, Son da Rúa sacou un novo EP. Sí, sí. Liberando mentes, escoitadeo. Moi bo caderno de bitácoras. En fin. A miña canción favorita é Medio Tolos. Como? A miña canción favorita dese EP é Medio Tolos. Chámase Medio Medio Tolos. En medio pero en reintegrado. Estos de Son da Rúa son radicales, Pero no, de verdad, hai que escoitar Son da Rúa, que está moi ben. Empezaron moi forte, porque empezaron realmente fai pouco, como quen di. Sí, empezou Hugo Só. O ano pasado. Empezou Hugo Só primeiro con Epicentro e tal. Sí, pero bueno, Pero a raiva como grupo, pero como dúo. como dúo de Son da Rúa empezaron o ano pasado para o festival. Creo lembrar que sí, para o sí. festival. É moi a tope. Moi a tope. Moi a tope. Isto foi caderno de bitácoras. E ata aquí. Agora sí que toca o momento de despedida. Moitas grazas, Tamara, por A vir, vos, por chiquis. estar connosco unha vez máis. A vos. Silvia, Sí. volverémonos a ver, verdad? Porque agora remata a cuarta tempada no programa 41. Pero obviamente vai haber unha quinta temporada. Estade atentos, porque pode que haxa contido Haxa. extra por aí. O sea, Próximamente. E tamén, a ver, aínda que a próxima tempada, a quinta tempada, oficialmente comeza en setembro, ou, bueno, cerca de setembro do ano que ven, deste ano, perdón. Por favor, Un ano sin o Xouxere, tamén churemos. faremos, como sempre, como xa fixemos o ano pasado, programas así soltos polo verán. Faremos, supoño, o especial Día da Patria, como fixemos o ano pasado. espero que penso- sí, ojalá. Espero que sí, que saiu moi ben. Estamos moi contentos co resultado dese programa. E nada, seguiremos facendo así programas soltos, non semanais, como facemos sempre no Xouxere. E nada, que foi un placer estar con vos esta tempada, estar contigo, Silvia, como sempre, Gracias, no Ángel, programa. igualmente. Gracias. Tamén foi un placer estar contigo, Tamara, este fin de tempada, este especial Eurovisión. Moitas grazas. Grazas a ti. Onde che podes seguir a xente nas redes sociais, Tamara? Podedesme seguir tanto en Instagram como en Twitter co user @plwia, a que ninguén sabe pronuncialo. Moi ben, pronunciase pluvia. Silvia, onde che podes seguir a xente? A xente pode me seguir en Instagram @silviatunas99, en Twitter @silviatunas. E a ti, Anxo? A min podedesme seguir en todas as redes sociais como @binpoloaire. E lembrade de seguir ao noso falangollo, @asousere fala en todas as redes sociais. E lembrade tamén entrar en asousere.anso.gal. Moitas grazas e volverémonos a ver.